No reino animal, no medio de todo ese aparente caos, desde a sabana máis grande ata o noso xardín, existen regras. Regras que non están escritas en ningures, pero que o ditan todo. Quen come primeiro, quen lidera o grupo, en definitiva, quen sobrevive. Nesta análise, imos abrir xuntos esa caixa de ferramentas social que usan os animais para construir as súas sociedades e, sobre todo, para asegurar o seu futuro. Entón, cales son exactamente esas regras? Como fan os animais para organizarse e afrontar os retos da vida? Pois ben, esa é a gran pregunta que imos explorar, para descubrir ese código oculto que goberna as interaccións sociais no mundo natural. E para descifrar este código, temos unha disciplina inteira, a ecoloxía do comportamento. E ollo, non se trata só de mirar o que fan os animais, senón de entender por que o fan. Básicamente, estuda como a evolución foi afinando os seus comportamentos para ter as máximas posibilidades de sobrevivir e, claro, de deixar descendencia. Veña, pois imos coa primeira ferramenta desta caixa. E todo, absolutamente todo, comeza pola orde. E no mundo animal, orde case sempre significa xerarquía. A ver, vivir en grupo ten un montón de vantaxes, está claro, pero tamén pode xerar, conflictos. A xerarquía social é unha solución bastante intelixente para iso. Establece un sistema claro que reduce as pelexas constantes polos recursos e crea estabilidade dentro do grupo. E ollo, o que está en xogo nesta escaleira social é moitísimo. Os individuos dominantes teñen acceso prioritario a casi todo. A mellor comida, as mellores oportunidades para aparearse. En cambio, os subordinados teñen que aguardar a súa quenda, aprendendo a evitar enfrentamentos para poder sobreviver. E o máis curioso de todo é que non hai un único modelo de xerarquía. Cambia moitísimo dunha especie a outra. Nos leóns, por exemplo, un macho dominante é o que manda. Nas mandas de lobos é a parella alfa. O que é realmente fascinante é que nos clans de hienas son as femias as que cortan o bacallao. E nas mandas de elefantes todo xira arredor dunha matriarca con moita experiencia. Claro, para que unha xerarquía funcione, cada individuo ten que saber cal é o seu lugar. E para eso, fai falta a segunda ferramenta clave, a comunicación. Normalmente, cando se pensa na comunicación animal, o primeiro que ven á cabeza son os sons, non si? Pero a realidade, é moitísimo máis rica e complexa. É un mundo enteiro de mensaxes, unhas sutís, outras directísimas, que se envían con posturas, expresións faciais e ata con sinais químicos que para nós son totalmente invisibles. Aquí temos un dos exemplos máis incribles, a comunicación química. Unha formiga atopa comida e deixa un rastro de feromonas. Ese sinal químico non é só unha mensaxe, non, é un mapa que guía as súas compañeiras directas á fonte de alimento. É unha forma de comunicación super eficiente que permite unha coordinación a unha escala brutal. Agora imos a algo que nos resulta máis familiar, o só. O canto dun paxaro non é só unha melodía bonita, é toda unha declaración de intencións. Un macho estalles dicendo a outros machos: este é o meu territorio, fora de aquí. E as femias estalles dicendo: estou san, estou forte, son unha boa parella. A complexidade do seu canto pode incluso revelar a súa idade e a súa experiencia. E claro, non podemos esquecer a linguaxe corporal. Todos vimos un can movendo o rabo, pero o importante non é só se o move, senón como o move, a altura, a velocidade, incluso a dirección do movemento. Un rabo teso e cara arriba non significa o mesmo que un movemento amplio e relaxado. É un sistema de comunicación visual instantáneo e cheo de matices. Ben, unha vez que temos orde e unha boa comunicación, os animais poden usar a terceira gran ferramenta: o poder de traballar xuntos, a cooperación. Este é un deses exemplos de libro supervisual. Ao voar nesa formación en V, cada ganso, agaso que vai na punta, aproveita a corrente de aire do de diante para reducir a resistencia. E o truco está en que se van turnando nesa posición de diante, que é a que máis cansa. Pura estrategia de equipo para un beneficio común. Pero a cooperación pode ir aínda máis lonxe. Falamos do altruísmo. E que é isto? Pois, como di unha das fontes, trátase de comportamentos de autosacrificio. É dicir, axudar a outros aínda que iso supoña un custo ou un risco para un mesmo. Isto, a primeira vista, parece que non cadra moito coa idea da supervivencia do máis forte, verdade? Pois sí, a pesar de todo, vémolo constantemente na natureza. O suricata que fai de sentinela non come mentres vixía e ponse nunha posición super vulnerable. Se aparece un depredador, é o primeiro en ser visto. A pregunta é, por que arriscarse dese xeito? Moitas veces a clave está na familia. Ao protexer o grupo, o sentinela asegura a supervivencia dos seus propios xenes, que están nos seus parentes. Vale, pero é cando non son familia.
Como se explica isto? Aquí entra en xogo o altruísmo recíproco, que ven sendo un hoxe por ti, mañá por min. O caso dos morcegos vampiro é fascinante. Comparten comida cos que non tiveron sorte coa expectativa de que, cando eles mesmos pasen fame, recibirán o mesmo trato. É basicamente unha rede de seguridade social baseada na confianza. E con isto chegamos á última ferramenta da nosa caixa. Una que, en realidade, mestura un pouco de todo o que vimos: jerarquía, comunicación e cooperación. Falamos da defensa do territorio. A territorialidade, no fondo, é eso, reclamar un espazo como propio. Non é só un cacho de terra, é un recurso valiosísimo que un animal ou un grupo defende con uñas e dentes contra os competidores. E por que tomarse tanta molestia? Pois porque as razóns son vitais para sobreviver. Un bo territorio significa ter comida asegurada, sitios seguros para criar a descendencia, serve tamén para atraer parellas. Ao manter fora aos competidores, un animal está asegurando os recursos que necesita para sí e para a súa familia. E o interesante é que un territorio non serve para o mesmo en todos os casos. Para un raposo, o valor principal é ter acceso a moitas presas distintas. Para un paxaro cantor, a calidade dese territorio, que demostra co seu canto, é a súa mellor carta de presentación para atraer unha femia. E así pechamos o círculo. A jerarquía, a comunicación, a cooperación e o territorio non son pezas soltas, non. Están todas conectadas formando un plano social complexísimo que lles permite aos animais, pois iso, sobrevivir e prosperar no seu mundo. Isto lévanos a unha última reflexión. Vimos estrategias sociais complexas e, sobre todo, exitosas que levan asegurando a continuidade das especies millóns de anos. A pregunta inevitable é, ao mirar estas reglas de xerarquía, comunicación e cooperación, que patróns, que ecos vemos reflectidos no noso propio mundo humano?